Pois debía de dar 200. Se fora meu, eu daba. Pero o máis bonito non foi iso. O máis bonito foi a chegar a Ábades, xa empezamos as uvas, cando naquele tempo. E comeron as uvas? Non comeron nada. Entón, chegamos nunha viña nosa, que tiña viña, pois aí todo por aquí, todo. Pero eu non quedei tranquilo. E agarrei e fun por eu, un burro de Diego Monos, que eu farase de boca, pois o meu truxo, pero os dos días morreu un burro, sabe? E era un valente de caralho. E trouxémoslo para darnos a casa. Está ben? Como bueno, nada. E ali na horta fixe unha excavación grande e ancha en toda a horta. E fomos buscar todo e metémoslo ali. Todo. E erva seca por arriba tapalo de maría. E logo despois botei de terra. E despois o antigo de ferraña. De ferraña. Os 2 ou 3 días, pumba, e vemos o que chaman o Fidel Castro, o teniente, estuvo en Berín, que o señor de Berín andar. Chamaba así Sá. Pero ele chamaba o Fidel Castro. Entonces, iba a ver unha tropa deles, con jipes e con todo o caralho. Porque o mismo que trouxeron foron denunciados, vale? Entonces veñan a mí, a miña casa, a ver onde estaba o coche que trouxeron. E non trouxe coche ningún. E miren a ver, por aí polo garaxe, todo, eu traigo o coche aquí, minutito. Non, pero as pedras, non ven o coche. Pois eu non trouxe nada. Non trouxe nada. Sempre facemos o rei. Dixeron, que me vas a facer rei. Como non me colla nada a mí o rei, que me vas a facer. Estuvo ali 6 meses enterrado, caralho. Non me deixaron. Xa estaba oxidado. Estaba o caralho, estaba ben por dentro. Bueno, pois, viñen eles, cada mes estaban ali na viña. Aí cae Carvalho, iba para... Aí iba para... Non se me acorda. Fabiana, verlo, iba. Que o mundo ven a ver. O lado do coche, en fundo. Entonces veñen e dicen, temos que sacar iso, Se sacas a tres casas ya sigues antes. Dixo, se o queres sacar, se cae, non vai no vos. E digo, onde está? Estuvo 6 meses, os 6 meses, xa vi que a cousa estaba tranquila. E eu dixen, bueno, cando que iráis, eso pode falar. Alá o sacamos. E levamos a cartera de Castilla, todo. E ali foi cargado. Aquilo se foi. Pero despois era para ter outro, e veo. E o pasado río, iba de Arrabal, o pasado río. Sabes, había arena, empezou a embajalla na arena, e ron a orde. O que sentaron os guardiñas españoles, os guardiñas portugueses, a pelear uns cos outros. Porque eu quería un, eu quería outro, e quería un, e queria outro. Despois que non houve foron os españoles. Pero aquilo mamaron. E eu ainda hoxe estou esperando para que me paguen a mí. Menos mal que me deron os bastos para pagar a xente. E logo non me dixo. Pero eu non ganei nada. Pero ganache a verdade. Porque o brazo que pasou, que me tiña que pagar, que vivía ali na... mesmo no Altiño, seis de Mandín, mesmo seis naquelas casas que hai da carretera. Os 2 ou 3 días morreu. E eu fui, botei con a muller. E dixo, ele non tiña nada que fazer. Bueno. Pero a miña, perdina. Como se viviu aquí a guerra? A guerra moi mal. Nós vivimos ben, porque non é por dicir, pero por lo menos tiñamos pan, patatas, caldo, viño, a factura, e un pedacinho de touciño.
Pero aquí neste pueblo ainda non hubo moitas famas, pero pueblos... neste tamén lle chegou ben, porque acórdame de unha vez de meu pai andar cavando as viñas e ve unha muller onde a miña mãe e dice: Concha, dice, non lle sobrarían unhas patatiñas para os dos fumes. Dice que na miña casa non hai máis nada que auga para beber. Foi a leiteira. E foi miña mãe e dou que as patatas que sobraran da maioría dos homens é un pouquinho arroz con polo, pero o polo era de gravito, porque claro, non había polo usado a penter, como é agora, era dos de casa, claro, aquel arroz sabía moi ben, porque o polo de casa xa bendito usted, pero as talladiñas un pouquinhas, e ara levou as patatiñas aquelas, un pouquinho de arroz, un bolo de todo, e colleu así a potiña e dixo: esta noite non podemos comer todo isto, ten que durar para mañá tamén. Na guerra pasouse moi mal. Por exemplo, no pueblo deste non vamos do pai, do primitivo, o soño. Contaba un caso que fixo-nos moita gracia cando estuera aí o pai deste un mes. Fai-nos moita gracia porque o pai deste tiña así gracia para contar os cuentos. E sabíache cantar ben, entonaba. E resulta de que había unha casa que pasaba unha fame, eu que sei, negra. E un día cedouse o caldo, o poto do caldo. Cedouse o poto do caldo e os pais non daban comido e deron aos rapaces. E un andaba que sobrillas no monte e o outro quedou en casa. Entonces fartouse de caldo a cedo. E despois marchou un do outro irmão, el quedar ca sobrinha e o outro irmão vir comer caldo. Pero tiña que contar o primitivo, porque o primitivo contaba o cantante, como fixo o rapaz. Dice que iba farto de caldo acedo, que iba cantando: ei, irmão, pois hai festa. Pero arredouse o caldo. Pai, a mãe non quere, comímoslo nós. Ala, marcha tú, comer o caldo acedo. E o outro irmão a comer o caldo acedo. Pasouse moitas fames. E aí que ves, nos aquel ano foi... Porque meu pai era moi ignorante nos negocios, non sabía... Non levaba ben nos negocios. Sempre perdían todos os negocios. E aquel ano non perdeu. Aquel ano ainda ganou cuarto, no pan, no centeno. Porque, que sei eu, traría máis de 3 ou 4 mil hectáreas de grau de Portugal. Non nos traían os portugueses á fronteira, á raya. E ali íbamos a buscar entre eu e un tío que tiñamos nós o carro. Pegámoslo no carro e na bola. E despois vendían que dábades a esa que... non sei como dice o nome. A perla. A perla e a outra, aquela grande. A santa. Ai, a Helena, se dice. A Helena. E se viñan de comprar medio pan do meu pai. Ainda a Concha tamén. E a Concha ainda bebo. A Concha ainda foi do amigo a fresca. A tua Concha. Porque compraba ya, veu ya comprar a meu pai, e meu pai era moi burriño, foi unha pessoa moi larga. E resulta que un día andábamos cavando unha viña, e viñeron, chamaron-nos aí por baixo do garaxe. Se la regalaba ali a viña, e dixo meu pai: vai alá, vai tú e pesai o pan. Alá vin eu. E tiñámonos nunha cuadra, casi nunha cuadra. E fixen o peso legal. Pero a muller desta Concha dice a mí: oi, tú pesas moito máis mal que teu pai. Si non me se pesei a romana, pero eu fago por a romana. Mira como a romana vai ben. Claro, meu pai levantaba o varal a romana para riba. E os portugueses feían igual. Os portugueses era ao contrario. En vez de lle fastidiar medio quilo, ainda lle abonaba. E despois viñan, os portugueses viñan ao mellor ás 2 ou ás 3 ou ás 4 da mañá, chamar a casa que o fóramos buscar o pan na raya. E meu pai xa lle puña pan cocido e aguardiente, pan e aguardiente, claro, aquela hora. Que carai, había, nos cocíamos cada 8 días, fallamos unha fornada de pan, centeno, o trigo non se conocía.
E claro, a maioría deles comían os portugueses. E eu dicía, xa ves, era no final da guerra, no 41, 42, tiña eu sobre 10 anos escasos. E dicía, papá, como fai isto? Vostede gastouse todo para esta noite. É posible que fai este peso, non pode ser. Vostede, en vez de ganar, perde. E despois iba a buscar eu a Raya, o meu tío, e levaba un saquito, e levaba unha lata desas de sardiñas da kilo. E a cada saco quitaba un kilo. A mellor viñan 30 sacos, porque claro, cada saco era un talego, se lle chamaban o que traía un home. 35 kilos, 40 kilos, e quitaba un kilo. E dixen, bueno, e deixaba aí arriba nunha bodega que tiñamos, cando tiña por aí 3 tejas xa tiña ali de grau. E dixen, bueno, aí tiño 3 tejas de pan. E dice, pero tengo que me comprar un traxe. Claro, para paliar 40 duros, o traxe valeu 19 duros. Bueno, pois sí, della colleu as terras do pan. E despois foi-me comprar o trexillo a Villar da Voz, e feían os feiros en Villar da Voz. En vez de me comprar o traxe, queríame comprar unha chaqueta de pan a sol. E eu non quixo. E alá vi un home que era detrás da iglesia, que estaba aí casado, e dicía, Antonio, eu non tiña un buen coitado, pero era moi boa persona. Antonio, comprei o traxe ao filho. Se non o pagas tú, pago eu, que non tiña un pan. Caralho, entón o meu pai comprou un traxinho. Un traxinho, me acordo, que hacía medio azul, con listas. E, andaba cando me estrenei, eu miraba, como está? Tería eu sobre 11 ou 12 anos, comprou o traxe, todo o ancho, con carallo do traxe. Pero paguei eu, ben pago. Porque claro, os portugueses, que non pagaban, era meu pai, o poñer, porque puñalle ali pan. Carallo, cada noite chimpaba 2 pares cocidos e preparados, e a leña e a cocer, eu ia meu tío. Meu tío era un coitado, un traballador. E meu pai tamén era traballador, pero xa non era tan... Somos 4 irmãos, e todos tirábamos polo tío e polo pai. As outras son irmás, unha xa morreu, e as outras 2 ainda viven. Tanto miñas irmãs como eu, só máis polo tío. Moitas veces, poucas veces discutían, pero se algunhas veces tiñan así unhas palabras, nós salíamos polo tío. E dicía meu pai, eu nunca teño razón. É coitado, que eso tiña razón que eu nunca lle tiña. Nin que a tovera non lle daba. Lle daba a comer a tempo. Era polo tío. Cuando se vaya a acostar con la